Antes de nada, quero excusar a presencia da vicerreitora, que finalmente non pude asistir porque tive un imprevisto urxente. E quero dar as gracias a Pedro Figueroa, que é profesor tamén da nosa universidade na Facultade de Ciencias Sociais da Comunicación de Pontevedra, por viros aquí a presentarnos a quinta edición do Ponta Pastor, que se celebrará, como nos vai contar agora moito mellor, en Pontevedra no mes de setembro. Que é unha xornada, unha serie de xornadas dedicadas a fomentar a cultura do emprendemento. E queremos agradecerche tamén e felicitarche por esta iniciativa, por o traballo imenso que isto supón, porque pensamos que é algo que ten un gran valor tanto para, bueno, as persoas que se decidan a chegar a facer emprendemento, como tamén para a sociedade. E confiamos que coa túa estancia aquí pois a xente en Ourense, a comunidade universitaria e a sociedade en xeral se anime a chegarse a Pontevedra